Bos días, galegos. Eiquí, sempre en Galicia. A audición radial ao servizo do arte e da cultura do pobo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días. Bueno, mañanciña un pouco fresquiña aquí na cidade de Montevideo. Domingo 13 de novembro, acompáñame Ana Lorenzo aquí en esta audición de Sempre en Galicia. Moi bos días, moi bos días. Bos días. Que tal? Como estás? Ben? Moi ben, un pouquiño todo o tempo nublado, pero bueno. Bueno, que che parece se empezamos con esta muiñeira? Durante todo o mes viñemos emitindo uns micros dando información producido polo Patronato da Cultura Galega e dando recomendacións sobre as persoas que fan e van a facer o Camiño de Santiago. Hoxe en día hai expertos e historiadores que queren que o Camiño de Santiago sexa como foi na Edad Media e que os peregrinos sexan hoxe como eran daquela. Durante moitos anos, os peregrinos preocupaban un futuro mellor e rezaban para conseguilo. Durante séculos, facíano en multitudes, iban dende calquer punto de Europa a Santiago para redimir penas, para cumplir promesas ou encontrar algunha vía que os conducira á gloria. Choraban de gozo e volvían chorando ás súas casas, aqueles que podían, claro. Era unha realidade social. Hoxe tamén, amigos, as peregrinacións a Santiago son unha realidade social que debe ser atendida, respetada e apreciada conforme as normas de convivencia social actuais. Este ano, milleiros de peregrinos andan nos camiños, con recorridos longos, cada quen ao seu paso, deixando as pegadas, agrandando as rutas e convivindo coa ciudadanía dos lugares por donde pasan. O camiño e os camiños de Santiago son espacios de comunicación que contribúen ás relacións entre os povos e as culturas con unha longa dimensión internacional e transmisión de culturas e opinións, claro. Hai camiños por mar, por terra, por aire, todos miúdos, arrimando o pasado ao futuro e os continentes entre sí con mar por medio. Porque o mar tamén é camiño e a Santiago achegáronse navegando ata as costas galegas milleiros de peregrinos dende as Américas ao longo dos séculos. O Xacobeo é un ben prezado e desexado, un ben de todos e de todos os povos, das vilas e das ciudades, e tamén de todos os cultos relixiosos. Dice que no Camiño de Santiago fragouse a primeira rede asistencial de Europa. E agora hai quen pensa que o camiño será Ao seu paso por Canarias, o punto de intersección de tres continentes. E claro, Galicia será o centro do mundo. Santiago de Compostela, moi mollado tes que estar. Santiago de Compostela, por un lado tes o Sar, polo outro Sarela, polo outro Sarela, ai elelo, ai elalo, fun polo Rueiro, fun por Figueiriñas, fun no camiño unha moza topei, non sei se era fada ou meiga sería, pois daquela moza eu me enamorei. Fun polo Rueiro, fun por Figueiriñas, fun no camiño unha moza topei, non sei se era fada ou meiga sería, pois daquela moza eu me enamorei. Desde o Lerma hasta o Rueiro, sérvete a mai no río, desde o Lerma hasta o Rueiro, tamén vou serpenteando, tras de un amor verdadeiro, tras de un amor verdadeiro, ai elelo, ai elalo, fun polo Rueiro, fun por Figueiriñas, fun no camiño unha moza topei, non sei se era fada ou meiga sería, pois daquela moza eu me enamorei. Fun polo Rueiro, fun por Figueiriñas, fun no camiño unha moza topei, non sei se era fada ou meiga sería, pois daquela moza eu me enamorei. Nunha noite de trebón, pasei a ponte do Carmen, nunha noite de trebón, e tan cheo o río iba, que me mollei os calzóns, que me mollei os calzóns, ai elelo, ai elalo, fun polo Rueiro, fun por Figueiriñas, fun no camiño unha moza topei, non sei se era fada ou meiga sería, pois daquela moza eu me enamorei. Fun polo Rueiro, fun por Figueiriñas, fun no camiño unha moza topei, non sei se era fada ou meiga sería, pois daquela moza eu me enamorei. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Atención gallegos, la mejor cocina gallega, tapas, vinos y cervezas están en el Restobar Mitre, atendido por la familia Cousillas, desde Galicia para todo Montevideo, en 25 de mayo 561 esquina Bartolomé Mitre, teléfono de reserva y pedidos 2-916-9980. Usa transporte colectivo. En Cutcsa, viaja seguro. Cumpliendo con los protocolos contra el COVID-19, todas nuestras unidades son desinfectadas permanentemente a la llegada de cada viaje en nuestras terminales y predios. Todas las unidades de nuestra empresa tienen láminas de seguridad con protección contra los rayos UV y que están homologadas por la Skin Cancer Foundation. Y recordá, cuando subas a una unidad de transporte colectivo, usa tapabocas. Y además, descarga la aplicación Coronavirus UI. Yo te cuido a vos. Vos, cuidame a mí. Cutcsa, siempre iremos contigo. Amigos, na nosa entrevista de hoxe vamos a chegarnos hasta a cidade da Coruña, porque ali está a cineasta uruguaya Manane Rodríguez. Sí, Manane, que é unha cineasta que está afincada en Galicia con moitos filmes destacados, entre eles recordamos o filme Migas de Pan, no que o patronato colaborou con Extras, e moitos outros filmes, todos deles destacados. Agora ven de presentar unha nova produción chamada Onde máis doe, que trata do tema da violencia de xénero. Trátase dun documental no que Manane analiza un caso dun asesinato que ocorreu fai 5 anos. Bueno, esta é a súa última produción. Manane, moi bons días desde Montevideo. A ver se nos escoita. Manane? Bueno, parece ser que temos problemas de audio. Vamos a ver, estamos intentando solucionalo. Mentras tanto, comunícolles que moitas das súas películas premios tuveron que ver coa ficción, non? Entre elas, Retrato de muller con un home ao fondo. A ver se si agora podemos falar con Manani. Manane, moi bons días. Hola, buenas. Manane, ¿Me oyes? Estamos dando conta do teu quefacer cineasta aí en Galicia a partir daquel Migas de Pan. Pero contaba Ana fai un ratiño, falábamos da túa película, do teu documental Onde máis doe. Tes moita experiencia no mundo de ficción, pero este caso, Onde máis doe, tocas o dramático, verdad? O sentimental. Bueno, está basado en un hecho real, que es el crimen de un padre a un hijo para castigar a la madre, lo que se llama violencia vicaria. No sé si diría yo sentimental, pero sí que mueve sentimientos, claro. Claro, o sea que hai moito drama en esto, ¿no? Sí, sí que lo hay. Algunha das túas películas de ficción cóntanse do máis honrado e comprometido que ten a produción estatal e tamén Galicia. Fálame un pouquiño dese Retrato de mujer con hombre al fondo. Película, ademais, que está no mundo, representa o mundo de hoxe, ¿no? Unha abogada que ten un problema de divorcio e que se enamora de un home casado. Como é iso? Cóntame un pouquiño. Bueno, es una película que hice a finales de los 90 y que tiene vigencia, ¿no? Habla de la soledad que supone los cambios que hay, ¿no? Entonces, esta mujer que se resiste a ser señora de, como para definirse, pasa por sus momentos bajos también. Aunque parezca que tiene una vida alegre, tiene sus momentos de bajón y de decir: "Bueno, no quiero complicarme más", ¿no? Pero bueno, es una película que hicimos a finales de los 90 y que curiosamente así mantiene una vigencia, ¿no? Claro que sí. Por que che gusta tanto traballar con Paulina Gálvez? Bueno, yo si puedo trabajo con ella. La primera vez la conocí en la primera película, la conocí en un casting y la elegí. Luego hicimos la película, nos hicimos amigas y me resulta muy fácil trabajar con ella. Me resulta divertido también, que también es importante, ¿no? Que tengas un feeling. Y entonces, lamentablemente, no he podido trabajar todo lo que me hubiera gustado con ella, porque a veces los personajes no se ajustan, ¿no? A su perfil. Pero vamos, es una actriz estupenda y una buena compañera de ruta. Cofundaches na Coruña no ano 94 a produtora Xamalú Films. Como marcha a produtora? Bueno, como siempre, es una pequeña productora formada por dos directores, por mí y por Xavier Bermúdez, que nos alternamos en los roles. Cuando yo dirijo, produce Xavier; cuando Xavier dirige, produzco yo, hago yo la producción y vamos haciendo, ¿no? Tenemos una gran volumen de producción, naturalmente, pero porque todo lleva tiempo, ¿no? Lleva tiempo pensar las películas, lleva tiempo hacerlas, lleva tiempo buscar la financiación y hacerlas, lleva tiempo promoverlas luego. Entonces no hemos hecho todas a lo mejor las que hubiéramos querido, pero hemos conquistado la libertad. Claro. Manane, dime unha cousa. Uruguai sempre tuvo actores e actrices de unha tremenda importancia tanto no cine como no teatro. Como ves hoxe o cine sudamericano, concretamente uruguayo? Bueno, yo las últimas cosas he visto Bosco, fue lo último que vi, y no vi muchas más cosas. De los últimos años he visto pocas, la verdad. Pero bueno, también va lento. Hay ahora el aterrizaje de las plataformas, de alguna manera ha absorbido los equipos técnicos y han marginado un poco lo que es la producción cinematográfica, es mi percepción, a lo mejor me equivoco, ¿no? Claro. Pero hay películas muy buenas uruguayas, a mí particularmente me gusta mucho Whisky, me parece una película grande, ¿no? Así, una grandísima película. Y hay más películas de interés, ¿no? Yo creo que se van haciendo cosas. No sé si ha habido recortes en el instituto, la verdad no lo sé. Yo por ese lado no tengo muchos contactos porque tampoco tuve mucho apoyo. Sí. Entonces. Coméntoche eso porque hai xóvenes egresados da Escola de Cine de Uruguai, por exemplo, Agustín Banchero, Cuartino, Horta, en fin, xente que teñen cortos filmados con un éxito tremendo, pero claro, todo eso non colma os seus intereses, verdad, as súas ambicións, queren facer algo máis, pero o problema é o de sempre, os cartos, verdad? Claro, es complicado. Hace falta mucha tenacidad. Si tienen algo que contar, finalmente la harán. Lo que pasa que es una espera muy larga. La posibilidad de vivir de eso es a veces discutible, muy discutible, y entonces hay gente que se va desanimando. Pero bueno, yo los animo a no desanimarse, sobre todo yo creo que si alguien se siente con la necesidad de contar algo en este arte, en este medio, debe hacerlo y lo hará al final. Fai pouco tempo Lucía Garibaldi, coa súa obra, cunha obra que se chamaba, o que se chama ópera prima, Los tiburones, recibiu un premio en San Sebastián, é unha muller xoven de 30 e pico de anos. Recibir premios dache entrada ao cine, aos grandes producións? Sí, puede ser. Lo que pasa es que tenés que estar justo en ese momento con un proyecto factible. Es complicado también hablar, negociar con las productoras o el tipo de proyecto que le pueda interesar, ¿no? A lo mejor no se parece a lo que tú has hecho, pero yo supongo que sí, no sé. Yo al final no vi Tiburones, no estoy segura, pero me parece que no lo vi. Pero sin duda, tener premios ayuda para que por lo menos sepas quién eres. Saben quién sos, ¿no? Claro. Manane, unha ointe pregúntanos que supuxo para ti Migas de Pan? Bueno, para mí fue un gusto enorme poder ir a rodar a Montevideo, que es la primera película de ficción. Yo había rodado alguna cosita suelta alguna vez para un documental, pero no había rodado una película con actores, técnicos y técnicos uruguayos. Fue como la vuelta al país a hacer mi trabajo. Y por otra parte, Con una historia que contaba la vida de gente amiga, de compañeras a las que le debía una historia, ¿no? Les debía, estaba en deuda con ellas, ¿no? De hacer algo que contara lo que nos estaba contando. Y entonces fue muy, muy emocionante para mí y hacer ese rodaje, encontrarme también con la ciudad, con las localizaciones, saber que la memoria, que la cabeza no es muy grande, pero que guarda cosas, ¿no? Guarda imágenes, guarda cosas. Y que de golpe puestas en faena te acuerdas de rincones que te pueden servir para la película, de barrios o de, no sé, una casa que viste cuando ibas en el ómnibus hace 20, yo sé, hace 40 años, cosas por el estilo, ¿no? Así que fue una experiencia muy buena. Luego también una experiencia con más actores, porque yo ya había trabajado con Margarita Musto, que trabaja en Retrato de Mujer con Hombre al Fondo, una de las actrices que está es Margarita, ¿no? Yo siempre he trabajado con uruguayos. La música la hizo Drexler. Siempre he tenido algún uruguayo metido, no por ninguna voluntad de ponerlo, sino por Porque son buenos. Porque siempre se ha dado así, ¿no? Banane. Sí. Sí, este último documental, Onde máis doe, viuse en Montevideo un só día. Eu non puden verlo, entereime logo. Existe alguna posibilidade de que podamos velo novamente? É un tema doroso, doroso, pero moi actual. Non sei se existe algunha posibilidade de que podamos velo. Sí, mira, yo lo primero que hice fue llevarlo al festival este que habló conmigo de Atlantidoc, que lleva Ricardo Casas, que es un festival de documentales. No, no tenía ni idea cómo programaba, así, no, no estaba yo muy al tanto de cómo funcionaba, entre otras cosas porque yo no hago habitualmente documentales. Y entonces se puso en Cinemateca, sé que la proyección fue una proyección de gran calidad. Me da mucha rabia porque yo no encontraba el teléfono vuestro. Y entonces se lo dije a Antonia. Sí, allá. Le digo: "Pues si puedes habla con ellos y diles que está la película". Porque, bueno, yo aprecio mucho la colaboración que me dio el patronato en Migas de Pan y la relación que establecimos en ese punto, ¿no? Y en otros también, cuando se puso Memorias Rotas en el patronato. Entonces, yo pienso que sí, que se va a poner, ¿eh? Bien. Yo voy a hacer todo lo posible, no sé si comercialmente, pero sí va a haber algunos pases, eso seguro, porque ahora tengo que concretar cómo será eso, Manani, pero sí que lo va a haber. Yo supongo que a la vuelta del verano. Sí. Mira unha cousa, volvendo á película Onde máis doe, algún familiar de esas personas que tratas na película opúxose a que se filmara? Ou tuveches problemas ca familia dese neno ou dese pai? No, es un caso juzgado y publicado, ¿no? Digo, no es una cosa que está en trámites o está apelado, está confirmado por la audiencia, por el Supremo de Galicia y por el Supremo de España, la sentencia, ¿no? Entonces, por ese lado no, con la familia tampoco. Lo que pasa es que con la familia yo de entrada tenía el compromiso que con la madre no la iba a entrevistar y a mí me venía bien no entrevistarla porque tampoco quería hacer una película de estas que te meten el dedo en el ojo, de que salen todos hablando y hablan de cómo era, y no sé, no era el estilo reportaje televisión lo que quería hacer, ¿no? Y entonces, bueno, se planteó y la realidad es que creo que Tomamos un camino, seguramente igual habría otros, pero tomamos uno que rompe con esa idea de cómo se cuentan estas cosas y entonces no aparece nadie. El único que aparece es el asesino. Claro. É como aparece en el juicio, aparece en el juicio, que eso fue un juicio público, ¿no? Con jurado y todo. Como recibiu a crítica? Asistí. Como recibiu a crítica? Bien. Ese tema. Bien, aquí en Galicia, de momento lo estamos moviendo por Galicia y la verdad que está teniendo una acogida muy buena porque a la gente le sorprende que el tratamiento no sea un tratamiento amarillo, que se pueda tratar estos temas de otra manera, ¿no? Y ahora justo en estos días estamos con un montón de proyecciones. Vamos a Pontevedra el miércoles, el domingo a Corcubión, el otro miércoles a Lugo, luego iremos a Rianxo, tenemos y venimos de hacer varias, dos en Vigo, o sea, nos lo están pidiendo porque es diferente también. Habla de un tema, permite reflexionar sobre él y tiene una manera de estar contado que es diferente a la habitual, ¿no? Bueno, e como se presenta o futuro, Manani? Que temos preparado? Que proxectos? Bueno, tengo varias cosas. No sé por qué lado tiraré, pero tengo varias cosas. Una para hacer en una buena parte en Montevideo. Yo siempre necesito rodar aquí por temas financieros. Pero bueno, en todo caso los exteriores tendrían que ser en Montevideo. Y los exteriores y algunas escenas con ventanas. Algunas escenas con ventanas. Pero y me gustaría hacerla una película más pequeña que Migas de Pan, ¿no? Con menos gente, pero también de los años 70, situada en los años 70. Pero tengo un par de cosas más, otra para hacer en Galicia, porque la pandemia ha dado de sí en cuanto a escribir guiones. Y tengo otra película histórica uruguaya, pero claro, esa es carísima. Yo no la puedo hacer porque a nosotros nos exceden mucho las posibilidades financieras de esa película. Pero estas otras dos, bueno, a ver qué conseguimos y a ver cómo hacemos. Y entre pues tanto, también a lo mejor hacer un documental que llevo años dándole vuelta sobre Montevideo. Y sobre algunas ciertas cosas que siempre me llamaron la atención, otras que me llaman desde que estoy fuera. Y entonces hacer una especie de conversación con la ciudad. Ah, qué bonito. Que es una ciudad Hermosa. Que en realidad yo soy montevideana, no te Uno te pone uruguaya, pero yo lo más lejos que he ido ha sido a Durazno, dentro de Uruguay. Conozco la costa toda y conozco Durazno. Quiero decir, no conozco otras partes del país. Y del otro lado del río conocí Salto. Cuando estaba en Argentina me fui a Santa Fe, por ahí, y vi Salto, pero no estuve, estaba yo del otro lado. Claro. Manane Rodríguez, cineasta uruguaya con unha longa trayectoria de éxitos, amiga desta casa, amiga do Patronato da Cultura Galega, amiga tamén da Audición Sempre en Galicia. Quixéramos agradecerche o teu tempo, Manane, e xa sabes que aquí contas con amigos e con xente que admira as túas filmacións, as túas películas e sobre todo estes documentales que chegan moito ao fondo do corazón, verdad? Como esta película Onde máis doe. Moitísimas gracias por atendernos. Yo te digo una cosa, si amén de donde se ponga la película, si vosotros queréis ponerla en el patronato, podéis contar con ella, eso te lo digo. Ah, que sería buenísimo. En firme. Pois sería Pero buenísimo. quiero ponerla un poco más sobre las fechas, ¿no? Claro. Bueno, como decimos por aquí, vamos hablando. Claro, como decimos por aquí, falaremos, ¿no? Falaremos. Falaremos. Mándoche un abrazo grande. Mándoche un abrazo grande en nombre de Ana, en todo o equipo de Sempre en Galicia e tamén da directiva do Patronato da Cultura Galega, eh? Un abrazo grande. Vale, muchísimas gracias. Chao. Dixéronme de neno cando era na máis que vento e fume dado vento, sen sempre un alma pura, un sentimento de rousas e de estrelas, primavera. Vento, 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 vento. Uns anos despois o celo inferno de un bosco es comenzado a abrirse a vida. Dixéronme, neno, a vida eche moi dura, moi sofrida, despois da primavera ven o inverno. Vento, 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 vento. Agora pola terra camiñando, loitando coa vida en contra da vida. Non olle máis que pranto e xiada, ninguén me dice nada, ninguén me dice nada, ninguén me dice nada, dice nada, dice nada. Vou andando silandeiro pola chaga compartida, porque non me din nada, porque non me din nada, ninguén me dice nada, ninguén me dice nada. En Barraca Punta de Rieles encuentra materiales de construcción y electrodomésticos de las mejores marcas. Barraca Punta de Rieles, de Eliseo Rivero, más de 60 años apoyando obras sociales. Camino Maldonado, kilómetro 13500, teléfono 2514-5769. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis. Miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain. Teléfono 2400-2739. Amigos, vamos a pasar agora un audio feito polo escritor, abogado e, sobre todo, un galeguista amigo, Xosé Antonio Andrade Figueiras. El titulouno O frío dos vellos e di así. De xeito moi oportuno, dada a friaxe estacional coa que erguemos e deitamos, o diario La Voz de Galicia informa dunha estatística ben triste e desacougante. Unha de cada tres persoas maiores pasa frío no inverno. Malia que o estudo da Cruz Vermella considera a situación dos vellos en todo o Estado e o resultado non discrimina segundo a climatoloxía de cada rexión, Supoño que os nosos avós, falo dos bergantiñáns en particular, están no grupo de propensión a quedar entalados. Non en van, Carballo e as terras de confluencia do Anllóns quedan practicamente todas elas dentro da zona que os xeógrafos definen como de clima oceánico hiperhúmido, de nefasta incidencia na saúde e a calidade de vida dos seus habitantes. En moitos casos, a falta de calefacción hai que engadir a soidade prolongada en ausencia de coidados e de toda compaña. Faltaralles, polo tanto, esoutra calor, hoxe tan escasa como necesaria, que é a da conversa amena e sosegada a carón do lume. Prodúcenos arrepío pensar nunha vellez en que se dean simultaneamente ambas friaxes. Mais velaí a alta probabilidade de que isto ocurra cada vez nun maior número de fogares galegos. Deberíamos reflexionar sobre a propia etimoloxía da palabra, coa que aínda ben a miúdo, mesmo sen convencemento íntimo ningún, falamos da casa como do fogar. Foi desaparecendo o lume das lareiras, primixenio e verdadeiro sentido da convivencia familiar. Nin cociñas bilbaínas van quedando nas casas da aldea, xa non digamos nos pisos das nosas vilas. Mais non é cousa de responsabilizar a grupos ou a persoas en particular da errada transformación e da desfeita nas nosas moradas. Dunha maneira ou doutra, e ao longo de moito tempo, todos asumimos, cando non celebramos con papanatismo entusiasta, a chegada foránea ou a descuberta propia de sistemas de calefacción que parecían ter a virtude de quentar sen fumegar. Agora descubrimos, aínda se a soberbia non deixa sempre confesalo de modo aberto, que o que se di calor queda moi pouca, e por máis que doea, debemos concluír que todo é fume. Axiña se entenderá a metáfora empregada. As multinacionais de hidrocarburos e as empresas eléctricas do propio país impoñen a súa lei de ferro. Os correspondentes gobernos din lei de mercado, e unha meirande parte das familias, que no seu día gastaron os aforros de varios anos en radiadores e acumuladores, non dispoñen agora de cartos cos que encher o depósito do pallote. Outras moitas devolven os recibos da luz porque a tarifa nocturna actuou con demasiada nocturnidade e aleivosía nas carteiras das clases medias. Mentres tanto, miles de toneladas de leña, o carburante máis próximo e barato do que dispoñemos no Fisterra Atlántico, están a apodrecer a través dos nosos montes. En menos de 40 anos, pasamos de rogar permiso ao veciño vinculeiro pa arrancar coa fouce envarada as polas secas dos piñeiros, a remexer e retrizar directamente nas tenzas, propias e alleas, canta poda nos estorba. Algún dirá, non sen parte de razón, que os máis vellos xa non están en condicións de fender e de carrexar torelos de piñeiro e bidueiro para o lume da casa. E outros puntualizarán ademais que as vivendas urbanas non dispoñen do unllar de toda a vida. Na maioría deses casos abondaría con reconverter ou derrubar parte dun disparatado salón comedor no que se amorean e gardan obxectos tan pretenciosos como inútiles e que funcionalmente nunca estiveron chamadas a integrarse no espazo. de desfrute diario das nosas familias, polo xeral ben artellado arredor dun lume na cociña. Ise é probablemente aquel que deberamos de preservar de xeito perenne. Rodiño de vello pasou dos 60, xa cobrou subsidio, xa ten que no queira. Os novos apartan da súa presencia, a fala do vello pro novo é canseira, e o vello é o espello que os novos reflexan, e o vello é o espello que os novos reflexan. Proviño de vello pasou dos 60, xa cobrou subsidio, xa ten que no queira. Mostrou unhas mans que ao longo da vida tiveron resposta, tiveron valía, e agora non loitan, delas non confían, e agora non loitan, delas non confían. Proviño de vello pasou dos 60, xa cobrou subsidio, xa ten que no queira. Os ollos en folga semellan as pernas, e as costas peadas o peito reventa. Chegar a ser vellos os novos non pensan, chegar a ser vellos os novos non pensan. Proviño de vello pasou dos 60, xa cobrou subsidio, xa ten que no queira. El ten un tesouro coa súa experiencia, mas con el non contan pras cousas de ciencia. Tristura da vida, cartón son querencia, tristura da vida, cartón son querencia. Proviño de vello Proviño 60, xa viño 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 60. Amigos, hoxe festexa 53 anos de vida o Club Social e Cultural Bergantiños da calle Millán. Mandamos as nosas felicitacións de sempre en Galicia aos todos os seus socios e tamén, como non, a Xunta Directiva. Felices 53 anos en Tondo Bergantiños. Cóntame cousas, Ana. Bueno, temos unha comunicación que son as bolsas de excelencia, becas que outorga a Secretaría Xeral de Migración da Xunta de Galicia, co obxectivo de facilitar información aos galegos ou descendentes de galegos con formación universitaria que estén interesados en realizar un máster nalgunha das tres universidades de Galicia. Quen queira máis información, isto está destinado a galegos ou descendentes de galegos de menos de 40 anos, de nacionalidade española e que teñan finalizada unha titulación universitaria. Hai diferentes másteres nas tres universidades. Máis información poden solicitala entrando na páxina web emigración.xunta.gal. Temos tamén que dicir que estará Xavier Díaz Na sala La Trastienda o venres 18, o vindeiro venres, ás 21 horas. E logo, bueno, temos moitísimas novas do patronato. Pois veña, empecemos. Por exemplo, continúa, como sabemos, a información sobre o Camiño de Santiago no patronato todos os mércores de 4 a 6 da tarde. En este mes, porque xa temos tamén actividades para o vindeiro mes de decembro, pero neste mes de novembro temos a presentación do Obradoiro de Teatro coa obra Tabernas en Dono. Isto será os días 24 e 26, xoves 24 e sábado 26 de novembro ás 7 da tarde. As entradas teñen que reservarse con Teresa na Secretaría do Patronato, porque ti sabes que temos capacidade limitada para que todos podan estar sentados e cómodos. En canto a Taberna sin dono, é unha traxicomedia de Manuel Varela Buxán, un estradense residente en Buenos Aires durante moitos anos, e que se estrenou no ano 1942 coa presencia de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao no Teatro Mayo de Buenos Aires. Entonces, ustedes queren ver de volta Taberna sin dono, os que non a viron naquel entonces, supoño que moi poucos, pero que, bueno, que o patronato vai a representar o día 24 e 26 de novembro ás 7 da tarde. Recordámoslle, recomendámoslle que, dada a capacidade limitada, estaría ben que reservaran as entradas coa Secretaría do Patronato. Non só está ben, é que teñen que facelo, porque se non teñen a entrada reservada non poden asistir. Temos a exposición de fotografía e óleo. Que ben. O 29 de novembro, ás 6 da tarde, isto é un pouquiño máis cedo, ás 6 da tarde, presentarán todos os traballos que se fixeron ao longo do ano en ambos os dous obradoiros, fotografía e óleo. Entón será o día 29 ás 6 da tarde. Pero temos tamén dúas actividades que son para esta semana. Deixámoslo para o último porque son as que van suceder xa esta semana. En primeiro termo, recordar as eleccións para a renovación da Xunta Directiva do Patronato, algo que facilitamos poñendo un horario extenso para que podan facer uso deste dereito como socios do patronato. Será o xoves 17 de 4 a 7 da tarde. Nese horario, entre as 4 e as 7 da tarde, en calquera momento dese horario poden ir a facer uso deste dereito, a votar nas eleccións para a renovación da Xunta Directiva. Recordamos tamén que a presentación de listas é ata o luns 14, o vindeiro luns, mañá, ás 7:30 da tarde, 19:30 horas. Hasta ese momento pódense presentar listas. Hai unha presentación dun libro tamén, E temos outra actividade esta semana, que é a presentación do libro Buñuelos, garrapatas e outras cuestiones, do socio do patronato Enrique Fariña. Esta presentación do libro vai ser o venres 18, o vindeiro venres, ás 7 da tarde, ás 19 horas. Enrique é tamén participante do Obradoiro de Literatura que dirixe Nedi Varela. Que ben, as nosas felicitacións entonces a Enrique Fariña por esta obra que sin duda vai ser moi interesante, verdad? Así que recordade, esta semana dúas actividades: o xove, eleccións de 4 a 7, e o día seguinte, venres 18, ás 7 da tarde, a presentación do libro de Enrique Fariña. Bueno, vamos a escoitar os irmáns Portela, casi nada, eh? El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Atención gallegos, la mejor cocina gallega, tapas, vinos y cervezas están en el Restobar Mitre. Atendido por la familia Cousillas, desde Galicia para todo Montevideo. En 25 de mayo, 561, esquina Bartolomé Mitre. Teléfono de reserva y pedidos 2-916-9980. Usa transporte colectivo. En Cucha, viaja seguro. Cumpliendo con los protocolos contra el COVID-19, todas nuestras unidades son desinfectadas permanentemente a la llegada de cada viaje en nuestras terminales y predios. Todas las unidades de nuestra empresa tienen láminas de seguridad con protección contra los rayos UV y que están homologadas por la Skin Cancer Foundation. Y recordá, cuando subas a una unidad de transporte colectivo, usa tapabocas. Y además, descarga la aplicación Coronavirus UI. Yo te cuido a vos. Vos, cuídame a mí. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, no noso corruncho cultural de hoxe vamos a falar do Consello de Galicia, unha xuntanza histórica e patriota no que tuvo moito que ver esta cidade de Montevideo. Vamos entón co Consello de Galiza. No número 433 da publicación A Nosa Terra, de decembro de 1944, publicouse o Acta de Fundación do Consello de Galiza, que tivo lugar en Montevideo o 15 de novembro de 1944. Estamos agora moi preto desa data e por eso estamos recordando este feito. O acto celebrouse na sede de Casa de Galicia e foi elixido Castelao como o seu primeiro presidente. O documento orixinal da ata da Fundación gárdase actualmente no Arquivo de Emigración Galega do Consello de Cultura. En lembranza daquel feito histórico, imos compartir cos nosos ouvintes parte da dita acta de fundación que leremos textualmente a continuación e que di así. Alfonso Rodríguez Castelao, Elpidio Villaverde Rey, Ramón Suárez Picayo e Antón Alonso Ríos son os únicos deputados galegos que viven refuxiados en Sudamérica e por espontánea decisión de todos eles acordan xuntarse nun soio corpo de dirección política para gardar, manter e defender a derradeira vontade de Galiza, antramentras dure esta etapa de asoballamento na que o pobo se ve privado de toda expresión democrática. Os ditos mandatarios afirman que a vontade política de Galiza arrinca legalmente do Estatuto plebiscitado en 1936. Os devanditos mandatarios defenderán, por conseguinte, o dereito de autodeterminación para o pobo que representan, pero considerándose autorizados a restringir este dereito ao que é racionalmente xusto e posible, descartando de antemán o separatismo e abogando por unha unión pasionada de todos os povos diferentes de España, dentro dun Estado plurinacional republicano con garantía de liberdade para os homes e para os povos. En virtude das declaracións anteditas, acordouse constituir unha entidade denominada Consello de Galiza para gardar, manter e defender a vontade do pobo galego, así como para buscar as asistencias e axudas que se precisen. O Consello empezará a funcionar como un fideicomisariato baixo a responsabilidade dos catro persoeiros que suscriben este documento, asistidos por un extenso núcleo de emigrados galegos neste lugar de América que pode considerarse como a metrópoli ideal dunha Galiza libre. E máis adiante remata esta acta de fundación. Fírmase esta acta en Montevideo. no 15 de novembro de 1944. Alfonso Castelao, Elpidio Villaverde, Ramón Suárez Picallo e Antón Alonso Ríos. A propósito disto, vamos a escoitar Nación por Saraivas. Unha flor, un amor, unha alborada, unha fonte, un río, unha praia, unha estrela, un camiño, unha alma, unha terra, un pobo e unha fada. A maneira de buscar o noso pan, unha forma de bailar no noso chan. Muiñeiras, alalás ou folianas, unha terra, un pobo e unha fala. Un viñedo, un carballo, unha gaita, a morriña espallada polo mundo, a muller que na casa está enminada, unha terra, un pobo e unha fala. Castiñeira, Carballeira, Romería, Teixados, Mosteiros, Candería, Rebolledas, Corredoiras, Embruxadas, unha terra, un pobo e unha fala. O mareiro vento desta costa, o batí nas olas en Fisterra, un ardente corazón que sinte gana, unha terra, un pobo e unha fala. A maneira de buscar o noso pan, unha forma de bailar no noso chan. Muiñeiras, alalás ou folianas, unha terra, un pobo e unha fala. Castiñeiros, Carballeira, Romería, Teixados, Mosteiros, Candeiría, Rebolledas, Corredoiras, Embruxadas, unha terra, un pobo e unha fala. Unha terra, un pobo e unha fala. Temos que dicir que o pasado xoves realizouse a Asamblea de Socios, a Asamblea General Ordinaria, como todos os anos, que, bueno, agradecemos a presencia de todos os socios que estiveron ali. Todo transcorreu moi ben, por Que sorte. Ben, bueno. Fóisenos ahora, amigos, acabouse o que se daba. Volvemos o domingo ás 9 da mañán, como di o recordado Meilán, con verbas e cantigas. Deica domingo que ven, amigos.